Pois moi ben, pois paso a darte resposta. O derradeiro pleno do 2011, celebrado en Carballedo pasado xoves, deixou unha suba nas taxas por abastecemento municipal de auga cometidas e traspasos de titularidade nas mesmas. Un punto que foi aprobado cos votos favorables do grupo de goberno e no que se abstivo a concelleira do Grupo Socialista. Intentamos actualizar debido a que os custos do servizo incrementaronse moitísimo, entre outras cousas a facturación eléctrica aumentou prácticamente o 100%, é dicir, pasamos de pagar 30.000 euros anuales a 60.000, e non só a facturación eléctrica, sino a os produtos necesarios para as depuradoras, e como cloro e demais, e todo isto fixo que tivésemos que actualizar de alguma maneira as tasas. En definitiva. Deste xeito, establecese o segundo baremo. Para uso doméstico, aquelas vivendas que non sobrepasen os 40 metros cúbicos de consumo, a tarifa será de 0,30 céntimos de euro por metro cúbico. De 41 a 70 metros cúbicos de consumo, o prezo estableceuse en 0,50 euros metro cúbico. De 71 a 100 metros, o custe será de 0,80 euros metro cúbico. Cantidades superiores de consumo oscilan entre 15 euros e 3 euros metro cúbico. Esta última tarifa se o consumo é superior a 130 metros cúbicos de auga. As tarifas incrementanse, pero en cantidades moi módicas. Vais a quedar a unha media, fixemos uns estudos medios, e van a pagar entre os diferentes conceptos uns 8 euros trimestrales. Eso é o 98% dos que consumen a tarifa doméstica. Hai outros que van a pagar bastante máis, eu creo que moitísimo máis, porque consumen moita cantidad de auga, son moi poucos consumidores e de uso doméstico, pero consumen moitísima auga. Entón, esta xente incrementouse a este tipo de usuarios, incrementouse a tarifa porque é necesario corrixir de algún xeito esos excesos, esos abusos no consumo, e polo tanto sobre todo que se deben a regos de xardís, a regos de outras cousas, piscinas e demais cousas. Entón, pola súa banda, o uso industrial tamén se encareceu. De 0 a 60 metros cúbicos de consumo estableces un prezo de 0,60 euros por metro cúbico consumido. Sobrepasar esta cantidade hasta os 100 metros cúbicos pasa a custar 0,90 euros metro cúbico. Mais desta cantidade oscila entre 1,20 e 1,50 euros metro cúbico, unha actualización das taxas que non se producía dende hai 22 anos. Con todas estas correccións, que xa digo, facía 22 anos que estaban sin actualizar, vamos a intentar de algún xeito controlar fundamentalmente o consumo e facer que o servicio non sexa tan gravoso para o concello. Entre outras razóns, porque de alguma maneira estes servicios teñen que ser autofinanciados. E, nos pensamos que se non son ao 100%, de alguma maneira si se reduce o consumo, porque vamos a intentar conter que é o que nos interesa, o consumo excesivo de auga. Unha sesión ordinaria na que se trataron outros asuntos, como a corrección de erros no presuposto do exercicio 2011 e o regulamento de protección de datos de carácter persoal e outros ficheiros do Concello. Puntos que foron aprobados por unanimidade de todos os grupos da corporación presentes na sesión plenaria, onde faltaba a concelleira do BNG. Hai que prestar un nome de todo. Por lo tanto,